polo tanto, polo que vostede trasladou, que iniciaron os trámites en 2013. Entendín ben? Bien, 2012, peor mo pon. É dicir, non sei si o procedimento foi o correcto ou é que o retraso destes trámites burocráticos é así, é normal, ou se ten algo que ver co retraso das obras do propio hospital. E non o digo de maneira demagóxica, o traslado porque me parece un pouco grave que se poida abrir un centro que non tenga, que, digamos que tengo el heliporto inutilizado porque non tengo permiso. É dicir, a pregunta ben motivada porque cando se quiso utilizar ese heliporto, fundamentalmente por este accidente, non sei si sucedeu algunha vez, pero isto sí que se trasladou aos medios porque era un tema bastante grave, non se podía aterrizar no heliporto en marzo de 2016 cando o hospital se abriu en verán de 2015. E o heliporto non estaba operativo porque non tiña a licencia. Ben, entendo todos os trámites que vostede me acaba de describir, pero non sei se entón vostede pode convir que é normal abrir un hospital sin que exista esa licencia ou se ese retraso nos trámites administrativos é o habitual e vostede o considera normal. E se hubo algún retraso por parte da Administración ou non nesa entrega de documentación, efectivamente, nos na pregunta facíamos referencia á corrección que se solicitaba en febreiro, que non se remitirá hasta febreiro, porque, como vostede decía, foi cando se solicitou ou despois da inspección unha corrección e vostedes di que se emitiu en marzo o escrito de subsanación. Por lo tanto, non se autorizou ata abril. Son procedimentos administrativos, entendo que son necesarios, son comprensibles, pero a realidade é que o hospital se abre en verán de 2015 e o heliporto non está apto, non se pode utilizar ata abril de 2016. Eu descoñezo, primeiro, si, como lle acabo de trasladar, é normal que o trámite dure tanto, si é normal que se abra un hospital cando o heliporto non se pode utilizar en estas circunstancias, si o 061 tiña coñecemento, porque entendo que iban a trasladar ese enfermo aí e finalmente non se deu autorización porque non había permiso para aterrizar. Vaya rematando, porque señora realmente Escolla. A min sí que me preocupa, independentemente de agradezo a resposta do trámite administrativo, que se poida dar esta circunstancia. É dicir, que un hospital que ademais abriu cun ano de retraso xa, porque imaginemos a circunstancia de que o hospital se tivese entregado cando estaba previsto, que era en 2014. É dicir, teríamos un hospital aberto, no que durante 2 anos de funcionamento non estaría disponible o heliporto. E, polo tanto, espero que me resposte e, de verdade, non o fago de maneira demagóxica, a mí sí que me preocupa bastante que se poda abrir un hospital no que parte desas instalacións, e isto é bastante importante, porque xa digo que, e remato xa, que eu traballaba en urxencias e nos chegaban con bastante retraso aqueles doentes que tiñan que aterrizar no aeroporto de Peinador, se poida abrir nestas circunstancias. Más nada, moito. Moitas gracias, señora Solla. No turno de peche ten a palabra o ser.